Aquí podedes ver un antigo poboado da zona da Maraña en San Xoán de Mourentán. Mirade, era unha antigua aldea da parroquia de Mourentán. Actualmente isto forma parte dunha paisaxe que discorre por unha ruta de sendeirismo que se chama a Ruta do Coto da Moura. Mirade casas de pedra feitas naqueles anos polos veciños. Mirade a construción típica en pedra desta aldea tan peculiar. Actualmente, como vedes, está totalmente abandonada e, como vedes, crece unha vexetación moi diversa e fermosa, sobre todo carballos, dado que este lugar está preto do río Deva, que pasa por Mourentán e desemboca no Miño. Vede aquí que cantidad de casas derruídas polo tempo. Vede que estrutura. Mirade un interior totalmente cheo de broza. Mirade que bonitas estrutura. Podedes ver aquí ao final do camiño unha gran carballeira, un lugar cheo de carballos. Mirade que fermosura. Aquí vedes o poboado.